temos que falar agora dun problema que tamén teñen os donos de mascotas, e é que cando chegan as vacacións, que facemos con elas? Levámolas con nós de vacacións ou non as levamos? Porque moitas veces os sitios onde queremos ir non podemos ir con elas. Pois non se preocupen, porque agora hai un hotel no Grove que, ademais de aceptar mascotas, ten terapias exclusivas para elas. Falamos de Reiki, de augas termais, de audioterapia. Son algunhas das actividades que poden facer as súas mascotas neste hotel do Grove. Ve, aquí en Cons da Garda, neste hotel podes vivir con mascotas. Non só se admiten mascotas, sino que ademais estamos 100% especializados en elas. Este é o noso pack especial de benvida de todos os cans. Se adapta ao que o boneco en función do tipo de mascota que temos, porque, bueno, aquí non solamente entran cans, sino gatos, pouco de todo, non? Claro, aquí tens un canciño, se fose un gato que ven, pois entiendes un gato. Ai. Hoxe o día non acompaña, pero aí tedes tamén unha instalación pensada para as mascotas. Efectivamente, ese é o noso chapoteadero canino e a verdad que o puxemos en marcha o ano pasado e foi un exitazo. Aquí temos a Hachi e vos presento a Patricia, que é a nosa terapeuta especializada en temas de mascotas. Neste caso, como llevamos a facer uns tratamentos e resulta que o can pois non está acostumbrado a mellor a vernos, aí, bueno, é un sitio desconocido para él. Entonces fixémosle un poquinho para que se tranquilizara, a ver si conseguimos que sea efectivo. Pero o tratamento este de tranquilizar ao can, pídelo moito. Moitísimo, sí, porque algúns veñen de protectoras, veñen con algún tipo de trauma, e isto pois axúdalle a relaxarse, a crear ese vínculo de confianza entre o dono e eles mismo para na casa cando os donos non están. E agora que lle estás facendo? Que vexo que lle estás botando aquí algo. Estamos facéndolle unha envoltura para problemas de piel, para pieles delicadas. Os componentes son arcillas, avenas e sales minerales, que calquera dos componentes son bons para as articulacións, a musculatura e calquer tipo de problema de piel. Bueno, aquí entre os tratamentos que hai un que é aromaterapia. Consiste en aplicación de flores de Bach en función dos problemas que presenta o animal. Aquí o que facemos é previamente unha entrevista personalizada co dono da mascota e que nos indique concretamente que problemas presenta o animal, e lle preparamos pois unha especie de poción de flores de Bach segundo o que é o problema en sí, non? En que consiste o tratamento de Reiki? O terapeuta o que fai é imposición das mans sobre os distintos puntos chakra do animal para canalizar a enerxía. Canto custaría un tratamento de Reiki? En tornos de normalmente 25 euros. E da xente que ven ao hotel, que porcentaxe de xente ven con animais? No noso caso, 90-95% nos visita. Temos que decir que xa digo que nos especializamos fai uns anos en isto, e é verdade que igualmente co paso do tempo se van sumando máis hotéis que vayan admitindo mascotas, pero bueno, no noso caso estamos 100% especializados en elas, non?